palabra que eu escollín para Xela é exploradora. Ela mesma acredita este desexo en A fraga dos paxaros faladores e a fraga leopardicia, un conto co que gañou o premio no Facho no ano 1973. E comeza así. Hai xa certa cantidade de anos, non sei cantos, estaba eu na miña casa de Xemil e tiven unha idea. Ir viaxar a explorar o mundo. Explorou o mundo das palabras, desfacendo as sílaba a sílaba e volvendo as recompoñer ata facer súas. E en Intempériome incide sobre o mesmo cando di: mais regrésote á cor das cousas e fundo un historial de termos conquistados con paixón de pintora de imaxes líquidas, miñas, de primeira man as palabras que uso.